A inseguridade é un problema crecente para os taxistas galegos. Moitos conductores teñen que enfrontarse a agresións verbais e incluso físicas. Cal é a solución a este problema? Son necesarias máis medidas de seguridade? Os taxistas, sector de risco, hoxe no termómetro. 12, 10 minutos, continuamos aquí en directo no termómetro na Televisión de Galicia, pois un asunto da seguridade dos taxistas polo que lle queremos preguntar directamente a eles, os profesionais, porque hai uns días nos sobrecollía ese novo atraco a un profesional en Ourense, o que lle levaron 150 euros despois de facerlle unha chave e deixalo pois seguro cun susto no corpo. Diego, atopaste cun profesional aí na Coruña. Como se tomaron este último suceso? Hai un incremento neste senso de violencia hacia eles. Que che contan, Diego? Adiante. Efectivamente, compañeiros, son xa varias as cidades galegas nas que se teñen producido altercados relacionados cos taxistas, o que fai que o sector estea moi preocupado. De feito, estamos aquí con Manolo. Que tal? Moi bons días. Bos días, que tal? Manolo, non poderías ir para atendernos e contestarnos un par de preguntiñas? Manolo, compañeiro, é taxista aquí na área metropolitana da Coruña. Coméntanos, Manolo, claro, existe unha certa situación de inseguridade dun tempo a esta parte, non? Sí, porque non somos un sector de risco, como ti cando chegas a unha parada non sabes a quen vas a coller, nin a quen non, o cliente ponse detrás túa, ti non o tes visible en todo momento, el está detrás e ti pois estás e non sabes o que ele está argallando ou o que está facendo e non tes un control sobre o cliente e os seus movimentos. Entón, claro, sempre estás en risco. Cales son os problemas máis habituais que se producen e que se están a producir nos últimos meses? Os maiores problemas son discusións, xente que te fala mal, pero, bueno, por ahora moitos problemas non hai, pero, claro, cando te toca un, ou que te saca un cuchillo, ou que te saca un coitelo, ou intenta atracarte, ou marchas sen pagar, son eses os problemas principais. É que este pasado venres houve un atraco na cidade de Ourense a un taxista e ti, segundo nos comentabas, tamén houve outro aquí na Coruña, non? Si, houve aquí o compañero o 500-668, que tamén lle atracaron e levaronlle cento e pico de euros da recaudación. Segundo nos comentabas, a maior parte destes problemas prodúcense polas noites. Sí, porque cando a xente pois pasa máis camuflada porque é máis de noite, a xente pois non a recoñeces tan ben como no día, e aparte a xente pois sae bebida, sae drogada, entón pois claro, todo eso conleva un risco o cual estamos nos afeitos e non temos moitas cousas para poñernos, non? De feito, esa era a seguinte pregunta, Manolo. Cales poden ser as medidas de seguridade para intentar paliar estes problemas? Hai medidas para palialos, pero nunca serían un 100%, porque sempre estarías sometido ao risco, non? Pois pode ser as mamparas, poden ser cámaras de seguridade, un maior control por parte da policía, que nós temos un botón directo ca policía, pero claro, cando ti lle das o botón entre que ven a policía e tal, o cliente xa se marchou. Claro, entón, ningunha medida sería 100% efectiva, segundo nos comentas, non? Non. A única medida efectiva sería que a cabina fose totalmente aislada, pero no momento que se poden sentar ao carón teu, xa non está. Perfecto, pois moitísimas grazas por atendernos, Manolo. Compañeros, este un pouco o sentir dos taxistas a nivel galego, no caso de Manolo aquí dende a Coruña, nunha situación que, como xa dixo, un sector de risco, o do mundo do taxi. Sen dúbida, Diego, moitas grazas, pois agora falaremos aquí na mesa, pero quero trasladarlle a cuestión ao presidente da Federación Galega de Taxistas, Ricardo Villamassar, que creo que xa nos atende aí do outro lado. Que tal, Ricardo? Moi bons días. Hola, que tal? Bo día. Bueno, escoitábamos aí nas rúas da Coruña ese compañeiro falar con Diego, non? Dunha profesión a vosa que creo que os profesionais asumides, non? Que vai aparellada sí o risco, non? Que non hai solución milagre para evitalo, non? Así é, a nosa profesión ten a peculiaridade que levamos xente nun espacio cerrado. Cando estamos nunha parada, realmente non sabemos quen nos vai a subir, se ten boa pinta, se ten moitas veces non se pode fiar de
se leva traxe ou non. Entón, é o risco que conleva esta profesión. E como levades? Porque eu aquí pregunto, ademais tamén como filla de taxistas, a xubilado, non? Que é verdade que sempre entendo que convivides con ese medo, non? De que en calquera momento ter a mala sorte de coller a alguén que non semella que, pero que logo despois, non? Bueno, no noso caso, o que se dedica a esta profesión non pode sair a traballar con medo. Si temos, sempre estamos en alerta, e procuramos dar unhas pautas ao colectivo, que a xente que se suba non no asento traseiro se non queda máis remedio, porque son 4 persoas, pois xa ocupan, pero senón que sempre teñamos desde o espello unha visión da persoa que levamos. E logo, esta situación sempre hai etapas nas que se producen atracos. Xeralmente non son profesionais, porque non é quero dicir que eles xa teñan, eles suben para, ao final piden os cartos para comprar a dosis, sabemos que son en zonas xa que xa coñecemos, onde hai menudeo, cando xa nos din a esa zona xa imos con máis precaución, non? Pero quero insistir que non é unha profesión que ten o risco como pode ter calquer outro colectivo. Nós temos medidas de seguridade, temos varias medidas de seguridade, e permitidime que non entre a detallar o funcionamento das mesmas, porque abriríamos a porta a que o amigo do alleo conoza os nosos sistemas de seguridade. Si é certo que hai compañeiros que están poñendo cámaras de grabación interna para o que sucede dentro do habitáculo. Eso require unha serie hai unha normativa na que hai que cubrir unha serie de exixencias. Temos a aplicación de Alert Cops que a Policía Nacional, temos un contacto directo co 112, pero claro, a 100% a seguridade sería levar un policía en cada taxi, que eso, como sabemos, claro, é inviable. Ricardo, unha última pregunta. Para esas medidas de seguridade, mamparas, o botón do pánico, outras que bueno, pues por seguridade non prefires non relatar, tendes algún tipo de axuda ou corren a conta de cada profesional? Bueno, quero dicir que temos o apoio total da Administración, e sempre estivo aí nas nosas reivindicacións de cara á seguridade. O 112 foi subvencionado pola Administración, incluso as mamparas. As mamparas teñen esa pequena pouca aceptación, porque realmente limita as plazas do vehículo. Se os vehículos son de 5 plazas e veñen 4 persoas, o que vai diante, se quere facer dano, vai non lo facer igual. Por tanto, no caso de que non haxa un vehículo único onde vai a protegido o condutor, a mampara non é moi efectiva. A parte dos coches que agora se lle poñemos a mampara, restase habitabilidade na parte traseira. Pero tanto co 112 como sempre tuvemos, como cas mamparas, sempre tuvemos esa colaboración da Administración. Ahora hai compañeiros que están instalando as cámaras de grabación interna, que esas son por conta nosa. Pois Ricardo, moitísimas grazas por atendernos o Senotermómetro, contarnos un pouco pois como está o sector agora mesmo. Unha aperta. Moitas gracias por darnos visibilidade. Un abrazo. Pois sí, dende logo que é importante, non? Porque o típico sector que moitas veces, bueno, pois damos por feito que cando hai un suceso como ocorreu outro día en Ourense, pois decatámonos, bueno, pois do risco que asumen. Claro, o tema das cámaras é sustancial, eu creo que é moi importante, porque había esa polémica sempre de se pode instalar unha cámara que grave cara ao interior do coche ou non. Bueno, pois sí que se pode, eso ten que quedar clarísimo, a lei de seguridade privada, se non recordo mal, temos aquí un abogado aquí na mesa, pero permite instalación e grabación, porque
se entende que, digamos, o taxi como medio tamén de transporte, pero a nivel de profesional, pois é como un comercio se permite gravar no interior do comercio, pois exactamente igual. Evidentemente, hai que avisar que é un espacio vídeo vigilado, como se avisa nos establecementos, pero sí que se permite eso, eu creo que é digamos, bueno, de solución. feito, outro día en Ourense hai que destacar a rapidísima acción dos axentes, Claro, que sucedeu este atraco e tardaron horas en, bueno, pois en atrapar o ladrón, non? A ver, eu penso que o presidente dos taxistas falou moi ben e dixo todo moi claro, e dixo unha cousa que é o problema. O problema que nos vimos aquí neste programa dicindo xa de fai tempo, é dicir, hai un repunte de peligrosidade, hai un repunte social de pequenos roubos, pequenos delitos e tal. E como dixo el, hai zonas porque consumen, porque... O sea, deixou uno clarísimo. Entonces, bueno, estamos nun proceso que as autoridades teñen que entender, non poden decir que non, que todo está ben, non. Hai un repunte en Pero bueno, canto el á tamén aí delincuencia. explicou que neste caso, non, pois sí que está vendo esas axudas totalmente. en materia de seguridade, porque María, efectivamente, como dixo Santón, é que aí o atracador sabe que sí ou sí vai a topar cartos en efectivo Eso que de ahora, xeito fácil, non? ahora que poden cobrar con tarxeta, é verdad que suelen levar menos cartos con eles. Iso tamén lles axuda moito, o ladrón tamén o sabe, e di, bueno, pois ao mellor non me compensa tanto atracar a este. É verdad que eu, se fora taxista, son tan medosa que non traballaría polas noites, poñería a mampara, aínda que non levara cliente diante, ganaría menos, porque hai profesións que é verdad que para ganar o teu pan arriscas moito. Sí, pero bueno, como él dicía, non, pois claro que non se pode ir con medo, tenche que gustar como a todas as profesións ao final.